Vicepresidenta e Deputada de Deportes, Economía e Impulso ao Emprego, dona Luisa Sánchez, benvida. Boa tarde, alcaldesa de Ponteareas, Navacastro, concelleiro de Cultura, Juan Carlos González Carrera, benvidos, Corporación Municipal, amigos e amigas, benvidos a unha nova edición do concurso de gaitas do país que, como cada ano, ven celebrando o Concello de Ponteareas. O certamen está consolidado como de máis trayectoria e relevancia de Galicia. Hoxe participarán os 7 dos 8 grupos que se inscribiron, posto que un excusa a súa presenza por causas médicas. A orden de intervención foi establecida no día de onte mediante sorteo, tal e como recollen as bases. Esta é a relación de premios que se outorgan. Primeiro premio, 2.000 euros. Segundo premio, 1.500 euros. Terceiro premio, 1.000 euros. E de cuarto premio, 700 euros. Ademais, a Fundación Pública Artesanía de Galicia obsequiará os gañadores do primeiro premio cunha gaita tradicional galega do Obradoiro de Gaitas Gil e os gañadores do segundo premio cun tamboril de Sanín percusión tradicional. O resto de grupos participantes que non acaden ningún dos 4 primeiros premios recibirán unha gratificación de 500 euros pola súa participación. O xurado desta 56 edición do concurso de gaitas está formado, en primeiro lugar, lle damos a benvida ao Xosé Manuel Gil Rodríguez, quen exerce como xurado deste concurso dende hai máis de 30 anos. Aos 16 ingresou na Escola de Arte e Oficios de Vigo, no taller de instrumentos musicais populares galegos, onde recibiu formación do mestre Antonio Corral. Nos seus inicios abriu un taller humilde que non parou de medrar grazas ao prestixio que lle aportaron as gaitas do seu Obradoiro, unha xeración de artistas que compartiron con el a banda Xaraval, Carlos Núñez, Budiño, Mercedes Peón. Son algúns dos músicos de primeiro nivel que contribúen á sona das súas gaitas. Actualmente dirixe a agrupación Os Toqueiros do Porriño. Benvido ao membro do xurado, un forte aplauso, Xosé Manuel Gil Rodríguez. Outro membro veterano do xurado é Antonio Gutiérrez Pereira, mestre de música tradicional, gaiteiro, percusionista e artesán. Aprendeu a tocar da man do seu pai. Fundou o cuarteto Lobaina nos anos 90, co que gañou varios premios, entre eles este concurso de gaitas. Na actualidade imparte clases de percusión e gaitas en diferentes centros culturais. Dirixe distintos colectivos como a Banda de Gaitas Tremiñado, coa que ganou o 26º Campeonato Galego de Bandas de Gaitas. O seu alumnado ten acadado premios en distintos concursos nos que participan, tanto como solistas como formando cuartetos. Benvido, Antonio Gutiérrez Pereira. O mestre de percusión Andrés Vila Lorenzo é o terceiro membro que lles presento deste xurado. Nacido en Arcades, Soutomaior, no ano 1978, introdúcese na percusión tradicional galega dun xeito fundamentalmente autodidacta. Posteriormente, continúa a súa formación en todo tipo de percusión: folk, flamenca, afrocubana, árabe, clásica e batería. Tocou con importantes cuartetos tradicionais: La Jereu, Rede a Solta, A Monteira, Pai de Cana, Ugandaina, e con coñecidas bandas de folk como a da cantante Mercedes Peón, o do gaiteiro Edelmiro Fernández, Pepe Van Monde ou Óscar Ibáñez. É un dos percusionistas máis premiados nos últimos 30 anos en Galicia, onde acada sempre os primeiros premios nos principais concursos de música tradicional: Concurso Regional de Gaitas de Ponteareas, Memorial Ricardo Portela, Memorial Manuel Villanueva, Concurso de Música Tradicional Avenilo Cachafeiro ou Concurso de Música Tradicional Ricardo Portela. Benvido tamén a outro dos membros do xurado, terceiro que lles presento, Andrés Vilán Lorenzo. Como os dous anteriores membros do xurado, Edelmiro González Parada tamén gañou o concurso de gaitas do país de Ponteareas. Este mestre de gaita ten unha extensa trayectoria como gaiteiro durante a que conseguiu unha gran cantidade de premios, tanto en España como no estranxeiro. O que gañou en 4 ocasións se acredita como un dos mellores gaiteiros do mundo. Tamén participou en numerosas grabacións.
Formou parte da banda Acoradoiro, coa que acadou distintos premios, entre o que destacan o concurso regional de gaitas de Ponteareas no ano 1993 e os primeiros premios obtidos ao seguinte en Ponteareas, Cercido e Betanzos. Como solista tamén acadou importantes premios e recoñecementos. Benvido tamén a Edelmiro González Parada. E o quinto membro do xurado é o gaiteiro Brais Monxardín López, natural de Fonsagrada. Posúe o título superior de piano, Conservatorio Superior de Música da Coruña, o título profesional de gaita, Escola de Arte Lecer, mestrado en composición, e como gaiteiro solista foi gañador de concursos como o prestixioso Constantino Bellón, impartindo ademais ensinanza de gaita e piano en diferentes conservatorios, escolas e asociacións, sendo na actualidade mestre o de gaita do Conservatorio de Música Profesional Xoán Montes de Lugo. Ten colaborado con grupos e artistas como Milladoiro, Pepe Mamamonde, Xisco Feijó ou Pedro Pascual, entre outros, actuando en diversos festivais, tanto a nivel nacional como internacional. Benvido tamén, forte aplauso, Brais Monxardín López. Antes de comenzar, compre sinalar que, tal como se establece no punto 7 das bases do concurso, os grupos participantes contan cun máximo de 8 minutos para a interpretación de dúas pezas de libre elección que serán de raíz melódica galega e non se admiten ni suís ni popurris. O fallo do xurado é inapelable e os seus membros gozan de competencia para deixar desertos se así o consideran algúns dos premios. A participación deste concurso supón a aceptación das bases que foron publicadas no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra e na páxina web do Concello. Pídolles por favor que silencien os seus teléfonos móviles porque imos comezar o concurso, pero antes, como nos acompaña a vicepresidenta deputada en Deportes, Economía e Impulso e Emprego, dona Luisa Sánchez, lle pido por favor que se achegue ata aquí. Para ela, un forte aplauso porque ela dá inicio a este concurso. Buenas tardes a todas y a todos. En primer lugar, quiero agradecer al Concello de Ponteareas, en concreto a su alcaldesa, a Nava, además compañera en la Diputación, y a Juan Carlos, concejal de Cultura, y al resto de concejales de la corporación, la invitación para estar aquí hoy con todos ustedes en este certamen de gaitas. Para la Diputación de Pontevedra es realmente importante atender la cultura. Y aquí estamos hablando de una tradición ya de 56 años. 56 años, además, apuntando y poniendo en valor un instrumento como la gaita. Ellos son doctores en el tema, no yo, pero creo que ya hay grabados que datan de la época egipcia, donde aparecía la gaita, y la gaita más antigua europea es pontevedresa, la de Xan de Campañón, gaita de Ronquillo, ¿me equivoco? ¿Por ahí voy bien? Bien, bueno, pues hay que agradecer que gracias a certámenes como este se puede mantener la tradición, se puede mantener la cultura y se puede trasladar a generaciones futuras. Estábamos hablando que cada vez parece que se va perdiendo un poco la tradición, por eso la importancia, desde luego, de mantener este certamen único en Galicia, y lo único que pido es que disfruten del sonido esta tarde. A los participantes les deseo muchísima suerte e ao xurado acertos. Reitero as grazas a Nava y a Juan Carlos y, por supuesto, a todos ustedes por la invitación a la Diputación de Pontevedra. Muchísimas gracias.
Muchísimas gracias por la súa compañía, dona Luisa, y por acompañarnos aquí en este auditorio Reverguiano Soutuyo. Nava, Juan Carlos, amigos e amigas, sorte a todos os participantes e comenzamos. Lles presento, xurado, o grupo número 1. Tal e como dicía ao comenzo da miña intervención nese sorteo, chegan dende a localidade de Ourense, chámanse os Salmánicos. Como gaiteiros, José Ramón Pérez Celaga Sotelo, bombeiro María Teresa García, tamboreleiro Cristina Pomar. Interpretarános do autor Daniel Bellón Antoxos e Lixeiriña de Xosé Bandín, con vostedes, os Salmánicos.
Xa comezou o concurso, disfrutábamos dos almácigos e agora lle toca o segundo grupo. Membros do xurado, presento a Iriños de Autoestrada, son de Castro de Rei, en Lugo. Óscar Carballo e Nicolás Salgado son os gaiteiros, como bombeiro Carlos Cotobaz, tamborileiro Miguel Carballo. Interpretaránnos Folca Chava de Pedro Álvarez Fariñas, xota de pollo tradicional. Forte aplauso.
Pois escoitábamos a Iriños de Autoestrada e imos membros do xurado co terceiro grupo participante. Son de Vigo. Marcos Castro e David Giraldez son os gaiteiros, Pastora Benavides a bombeira e Fernando José Villarino o tamborileiro. Interpretarános en primeiro lugar Muiñeira da Bollucia, de Marcos Castro e do mesmo autor Conto Rumba, dende Vigo, Lume de Cana.
Fume de Cana que escoitábamos e agora lles presento que chegan dende Cela Mos, son Roi González e Sergio Estevez como gaiteiros, Abraham Pereira Pompeiro e Juan Manuel Pérez tamborileiro. Interpretaránnos Muñeira Lixeiriña de Xosé Bandín e Xota de Río Torto, tradicional recollida de Florencio Ocega dos Vilares. Con vostedes un forte aplauso dende Cela Mos, Rede Muiños.
Polo Ecuador deste concurso se participaron Redemuiños e agora lles presento o quinto grupo formado por Mateo Gómez e Antón Franco como gaiteiros, Sara Temprano e a bombeiro e Andrés Pérez o tamborileiro. Interpretaranos en primeiro lugar Alborada de Mera e logo para rematar Olla como se peneira, ambas pezas de Xosé Lois Romero. Forte aplauso dende Arteixo a Coruña, Froallo.
Imos xa cos penúltimos. Xosé Manuel, Antonio, Delmiro, Brais e Andrés, que son os encargados da deliberación, membros do xurado, aí apuntando as súas notas de cara a este final de concurso. Lles presento o grupo número 6, o cuarteto formado por Álvaro Rúa e Daniel García como gaiteiros, Francisco Luis Bo como bombeiro, José Antonio Álvarez tamboreleiro. Interpretarán-nos Jota da Seada de Anxo Pintos na Pralaxis de Álvaro Rúa Manso. Forte aplauso dende Pazos Verín, Ourense, Algarabía.
Damas y caballeros, estamos llegando al final de este concurso. Despois de disfrutar de algarabía, toca o sétimo e último grupo. Chegan de Tomiño. Son Manuel Sisto, José Luis Soto como gaiteiros, Eduardo Andrés Sisto bombeiro e Miguel Souto Campo tamborileiro. Interpretaránnos Aires de Galicia e Brumas do Mar de Vigo, ambas pezas tradicionais galegas. Con todos vostedes de Tomiño, aplausos a Malloas.
A Malloas, moitísimas grazas. Ata aquí os grupos participantes da 56 edición do concurso de gaitas do país. Chega o momento de que o xurado ten que deliberar, aínda que sabemos que tedes unha tarefa difícil e complicada. Agardamos non sufrir demasiado, polo que pedimos, por favor, un forte aplauso porque saen xa do escenario Xosé Manuel Gil, Antonio Gutiérrez, Edelmiro González, Brais Monchardín e Andrés Vilán Lorenzo. Eles son os encargados da deliberación e mentras nos temos sorpresa. Imos deixar que se vayan a deliberar. E mentras eu lles prometo que o que vai a ocorrer agora neste escenario do Auditorio Reveriano Soutullo vai ser moi especial, porque van a aparecer por aquí un grupo, un cuarteto tamén, que levan moitos anos no concurso de gaitas de Ponteareas. Chámase Contracocheno, que nace no ano 2000, coa intención de presentarse aos diversos concursos de cuartetos tradicionais de gaita da comarca. Asistiron a eventos como o Memorial Ricardo Portela ou o concurso regional de gaitas de Ponteareas conseguindo algún posto destacado e incluso galardóns. Lles conto que foron finalistas no concurso regional de gaitas de Ponteareas, no Memorial Ricardo Portela, no concurso Festas do Codillo de Mos, no concurso A Viñadoira de Sanxenxo, o concurso José Juan García de Miño Ferrol, concurso de quintetos de Santiago de Compostela, entre outros. O repertorio sempre foi popular, ata que a necesidade de innovar e de ser orixinais, obrigados pola competitividade dos concursos, levounos a compoñer as súas propias pezas. Co transcurso do tempo, o grupo afianzado cunha formación estable enfoca a súa actividade a outros aspectos: concertos, alboradas, procesións, romarías, deixando de acudir a concursos dun xeito progresivo. No 2010, cando cumpren 10 anos da súa formación, comezan a grabación do seu traballo discográfico, homenaxe a número 5. Este disco edítase no ano 2012 por Edicións do Cumio. Na actualidade, o grupo traballa para manter unha entidade puramente tradicional do seu repertorio, conservando a esencia das fontes das que bebeu dende os seus comenzos, tales como Gaiteiros de Soutelo, Os Morenos de Lavadores, Os Campaneiros de Vilagarcía ou Os Cruceiros de Vigo, sendo estes últimos os que deixaron máis marcado o seu estilo, intentando representar estes sons puramente vigueses. Con todos vostedes, forte aplauso. Contracocheno. Son os nosos invitados desta tarde e agora Carlos, un dos seus membros, lle vou deixar o micro un momentiño porque nos vai explicar algo importante, ademais do que nos van a interpretar. Carlos. Moi boas tardes. Estamos moi encantados hoxe de estar aquí neste gran evento que hoxe miramos un pouco dende a barreira, pero que nos en anos estuvemos aquí lidiando contra os mellores cuartetos que había naquel entón. Hoxe tampouco non é menos. Hoxe presentanse gaiteiros aquí con a grande proyección e grande futuro. Hoxe estamos aquí invitados por unha causa moi particular, porque hoxe se le fai homenaxe a un ben querido amigo noso, membro deste xurado, que tantos anos estuvo aquí mirándonos ver tocar e deliberar o noso facer. A parte de señalar o grandísimo tamborileiro que era, teño que decir que personalmente, pois para min era un amigo personal e íntimo, e que a nivel personal pois vivimos moitas cousas, tocamos moito, fomos moito de festa e o pasamos moi ben. Nesta ocasión, Contracocheno somos Carlos Estevez, que son o mismo, José Manuel López San Román, que hoxe non está, o sustitúe un
un chavaliño de Tui que toca bastante ben a gaita, que se chama Diego Alonso. Está Marcos Alfalla o Viloura, que é alumno de Manolo Alonso, e o noso bombeiro, que tamén en sustitución do noso bombeiro, que tantas veces tocou aquí, que era Antón Fernández, e José Luis Rodiño. Bueno, pois vamos a tocar uns temas para vos e espero que disfrutedes. Muchísimas gracias. Pepiña do repertorio dos Montes de Lugo, por baixo da barreira de Carlos Estévez, paso doble 2 da Fraga. Disfruten. Contra Cocheno.
porque en cada edición deste concurso rendese homenaxe a unha persoa do mundo da nosa música tradicional galega, vencellada á nosa comarca. En este caso, moi unida ao noso concurso. O homenaxeado este ano é Manuel Alonso, tamborileiro de Noitárega, é un dos grandes percusionistas tradicionais galegos e mellor como persoa. Quen o coñecemos sabemos ben do que falamos, porque aquí neste escenario, en esa mesa de aí, estivo moitos anos. Home de garra, amable, cariñoso. Amigo dos seus amigos e sempre disposto a axudar a todos. Manuel, vai por ti este vídeo. Esta é a nosa homenaxe a Manuel Alonso, o noso tamborileiro de Noitárega. Descanse en paz. Incansable, buscando sempre a mellor maneira de realizalos, redoble, sin ningunha formación académica de ningún tipo, moi autodidacta. Si eu son autodidacta, tú moito máis. Pois todos os tamboriteiros, sobre todo esta zona de Galicia, e en realidade de todos os sitios, son un pouco alumnos teus, porque os dibuxos rítmicos que tú ficeche sempre, pois son tan interesantes que ningún tamboriteiro pode eludir ese tipo de traballo. Para todo o mundo da gaita era un tamborileiro excepcional, non? A nivel musical, Manolo era un tío que apuntabas a todo. Había calquer grupo, Manolo xa quería tocar con eles, ou acabábamos de comer e o Manolo quería xa sacaba o tambor, sempre quería tocar, tocaba con todo o mundo, un tío super alegre. Un percusionista increíble, unha capacidade interpretativa tremenda, e, sobre todo, pois, un traballador incansable. Ti o mirabas en calquera sitio, cando remataba o traballo, cando iba a cantar, e sempre tocando, sempre buscando cousas novas, sempre buscando a perfección en todo o que facía. Un grandísimo tamborileiro, con un sentido do ritmo fantástico e que todo o mundo da gaita lle tiña moitísimo aprecio e que o quería moito. Sempre foi unha persoa moi detallista, que cuidaba moito o sonido que quería buscar, sempre buscando pois ese sonido que a él lle gustaba, o sonido de tambor apagado, esas baquetas gordas que lle daban ese sonido así, ese son o que el lle gustaba. Chego a algún sitio a tocar, Manolo, por favor, coño o tambor. Eu non chamo a outro. Teño que ter xente que sinta o que eu estou facendo e el que se sinta a gusto co que estou facendo eu. Manolo, como persoa, sempre foi o que recordo del, o que me salta a cabeza, unha persoa, para empezar, moi comunicativa, moi desprendida, sempre atenta ao que quixera calquera que lle preguntara calquera cousa. Ti podías contar con el para calquera cousa que precisaras. Manolo era un gran amigo e era moi amigo dos seus amigos. A Manolo chamábalo a peluquería a calquer hora e sempre collía o sobriño, non? O que traballaba ali con él, e decía sempre, peluquería Manuel Alonso, e dicía, mira, está Manolo, ahora se pon, que está aquí con un cliente. Tendría que ser para mañana por la mañana, Lito. Es que ahora estoy aquí liado, ¿no sabes? Y no es cortando el pelo. E se puña a falar comigo, e botaba mellor mínimo media hora ao teléfono, media hora, 40 minutos, unha hora, como en algunha ocasión,
e decías ti, Dios mío, o cliente debe estar esperando para terminarlle de cortar o pelo, non? Xente que o chamaba, sempre estaba disponible para ela, e aparte nunca foi unha persoa, digamos, pretenciosa, o sea, calquera persoa que quixera falar con el, fora do nivel que fora, pois el sempre estaba disponible para todo. Un gran amigo, unha persoa accesible, disponible. Nunca tiña presa e sempre falaba de todo, do concurso de actuacións e Manolo era un tío super entrañable, grandísimo amigo, grandísima persona e un tío cojonudo, non? Ai, madre, lo máis importante. Mira como cheira aquí os pinchos, como cheira. Cuchillo humano, A ver, Olimpia, mira que tens que vir a tocar o bombo, Bueno, e quen vai a merenda? A merenda xa está media feita polo que miro. E tampouco tens que vir que xa mira que está o... Era unha persoa que tocaba con calquera, o sea, tocara quen tocara con el era capaz de adaptarse ao nivel co que estivera tocando, se era un profesional, un mestre, pois tocaba evidentemente cunha capacidade tremenda adaptándose a que fora, e se era como un principiante, me acordo cando empezamos nos a tocar con el, hai moitísimos anos, pois prácticamente acabamos de empezar a coller a gaita, e estar tocando con el te elevaba, o sea, parecía que te axudaba a interpretar a melodía. Manolo como músico, como percusionista, sempre tivo o detalle de buscar a melodía sobre a percusión. Non foi un tambor de acompañamento, foi un tambor interpretativo. Nos quedamos co recuerdo e cas anécdotas del, non? A miña última anécdota con el, depois de picar, eu pedí un entrecot de plato de comida, un entrecot con xamón ibérico e champiñóns ou setas. E Manolo dice, eu tamén quero o mesmo, un tal, eu quero pouco feito e tal. E terminamos de comer e todo tinglao e viñeron co tema do postre. Entonces, pois, un pediu natillas, outro pediu tal, e Manolo dice, pois eu de postre me vas traer outro entrecot. Xe Manolo, pero xa acabas de comer un, que está moi bo. Ese era Manolo, genio de figuras sempre. Póñense rastas, que si mechas, que... Os homes non. Que si. Pode haber oites. Mira, nunha cidade como Vigo, que xa ten unha cidade que ten habitantes, miras ese da rastas e tal, e miras que te pensas que mirache unha chadeles, é o mismo. El sempre tivo moita relación co certame Pontareas, porque Pontareas sempre foi un concurso importantísimo na música dos gaiteiros daqui de abaixo das Rías Baixas. Primeiro fomos contrincantes no concurso de gaitas durante algúns anos. Despois eu pasei a formar parte do xurado, el seguiu participando, co cual eu xa era membro do xurado. Cando empezou concursando, cando estivera con nós, cando empezamos facendo o concurso, os concursos que ganamos, os que estivera ali, e despois de deixar de concursar, lle ofreceron a posibilidade de entrar como xurado neste concurso de Pontareas, e el, sen duda ninguna, pois se ofreceu e se dedicou totalmente. Don Manuel Alonso Iglesias, percusionista, bos días tamén. E aí, digamos, que xa empezou xa a nosa relación máis íntima entre nós, non? E votamos, pois, como 25, 26 anos xuntos, sendo membros do xurado, non? El penso que sempre tivo moitísimo amor polo concurso, tanto pola xente, como polo nivel, como por estar con todos os músicos. En tantos anos, evidentemente, hubo moitísima complicidade, moitísimas anécdotas e, bueno, moitísimas cosas que quedan no recuerdo, non? Sempre foi unha persoa, penso, que supo conxugar moi ben como xurado, pois o que a conxunción entre
entre instrumentistas de vento e instrumentistas percusivos. El miraba, evidentemente, máis pola percusión, porque era o seu papel principal, pero sempre lle gustou moito mirar o conxunto e ver como se integraban tanto os instrumentistas de gaita como coa percusión. Eu penso que sempre foi unha cousa moi importante na súa laboura como xurado no concurso de Ponteareas. Seguimos acordándonos del sempre que hai un concurso e, bueno, creo que esta homenaxe a Manolo é super merecida e, bueno, esperamos que donde esté, que esté contento con que se lle fai, que nos seguimos acordando del. E ti telo non mo queres dar, e despois de bella a lo de salar con sal e loureiro, e despois de bella co callo pandeiro. Temos aí unha farra aí dentro, mira. Queda demostrado que na axenda de Manolo hai farra a que se queira, na taberna, na perruquería ou na casa, cos de Noitarega ou sen eles, porque xa vedes que a boa compañía musical nunca lle falta. É o que ten levar toda a vida na música tradicional e aínda por riba ser un home tan querido como Manolo. Emotivo e cariñoso sempre o levaremos nos nosos corazóns. Era grande, era bo, era amigo dos seus amigos. E de seguro que dende algún rinconciño do ceo estará moi orgulloso de que hoxe lle fixéramos esta homenaxe. Agradecemos, por suposto, a presenza da súa familia e convidamos, por favor, a súa dona, Olimpia, a súa filla Ruth, que suban a este escenario. Moitísimas gracias. A ver se facemos un pequeniño esforzo. Gracias. Alcaldesa, por favor, acompáñenos. Concelleiro de Cultura, Juan Carlos, por favor, acompáñenos. Vamos a darle un fuerte aplauso. Poñémonos ao centro do escenario, moitísimas gracias. Olimpia e a familia son acompañadas pola alcaldesa de Ponteareas, María Nava Castro Domínguez, o concelleiro de Cultura, Juan Carlos González Carrera. Olimpia, este é o noso cariño para vostede. O levamos aquí dentro, no noso corazón. Grazas, un forte aplauso. Grazas, Manolo. E agora, Ruth, se me permites, esa palabra, que é o meu carón. Bueno, as dúas. Bueno, pois, moitas grazas ao Concello de Ponteareas por crear esta homenaxe tan bonita ao meu avó. Creo que lle hubiera gustado moito estar aquí. Moitas grazas. Moitísimas grazas a todos. A dona, a filla e a neta. Agora, Juan Carlos, ten vostede a palabra, por favor. Grazas. Moi boas tardes a todos e a todas. Estamos finalizando esta edición, 56 anos, que se fala moi pronto, pero que ven a decir o que significa o concurso de gaitas do país en Ponteareas. Somos, decían hoxe, compartindo co membro do xurado na comida, de que somos dos poucos concellos que seguimos creendo e que seguimos apostando por un arte musical que se está perdendo un pouco. E cando digo perdendo un pouco, falamos en certas generacións que nos animan a facer este arte musical. Para nós é unha obriga porque somos unha referencia, é unha obriga porque hai moitas persoas que traballaron desde fai moitos anos, desde fai máis de 56 anos, para que este evento se fixera ano tras ano. Que podo decir do xurado? Agradecidos, orgullosos, pero tamén asumindo máis responsabilidade pola nosa parte,
Sabemos que vides aquí porque credes en isto. Sabemos que estades aquí pois renunciando a moitas partes da vosa vida privada. E máis, hai algún membro do xurao que é da outra parte de Galicia. É dicir, que veñen aquí porque creen en este concurso que facemos e porque creen realmente que temos que traballar todos e buscar a maneira como incentivar e como, desde logo, reactivar este concurso. A familia, en este caso, de Manolo Alonso, non tuven a suerte de tratalo. Si, mirando o vídeo, recoñece perfectamente a persoa. Pero tuven a suerte en este verán, cando fixemos un intercambio coa Orotava, un compañeiro gaiteiro que iba con nós, pois tuven a gran suerte de compartir con el momentos e contarnos certas anécdotas del. Con eso chégame. Con eso chégame de saber, cando unha persoa che fan unha referencia, sabes perfectamente que tipo de persoa podía ser, que o daba todo para isto, que o vivía, que era festeiro. Festeiros somos todos, e non somos festeiros, desde logo, que é a nosa vida en ese aspecto. A miña parte, nada máis, como concelleiro de Cultura, gracias, seguiremos, e tampouco quero olvidarme dos 7 grupos que participaron no día de hoxe. Vos animamos a que continuedes, vos animamos, desde logo, a que este arte musical sea e siga sendo un referente na nosa comunidade autónoma en Galicia. Moitísimas gracias. Gracias, consejero de Cultura, Juan Carlos González Carrera. Ten a palabra a nosa alcaldesa, María Navacastro Domínguez. Un aplauso. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, xa chegamos ao fin, aínda que o máis importante está por chegar, o resultado dos participantes e dos gañadores, pero de todas as maneiras para nós xa é digno de premio a todos aqueles cuartetos que vos achegachedes ata aquí a participar, porque para nós nos chea de orgullo poder falar de 56 anos de percorrido nun concurso como o das gaitas do país, non? Que leva a tradición, o noso folclore e o noso en sí pois moi dentro de nós. Para mí sí que é un orgullo, ou seja que a parte dos gañadores, pois para nós, sinceramente como goberno, todos os que participachedes sodes os gañadores. E de feito, bueno, aínda que foron 7 grupos, o xurado non sei, pero dende logo que nivel sí que hai e sí que houbo. Nós seguiremos intentando mellorar pouco a pouco este concurso, seguir animando pois a todos estes cuartetos que veñen de todas as provincias, menos, bueno, o compañeiro da Fonsagrada, a ver se animamos a alguén de Lugo para que tamén participe. Xa sabemos que queda lonxe, pero cheanos, bueno, pois iso, de orgullo. Vouvos a poñer, bueno, a nivel persoal, un exemplo concreto, pois precisamente grazas a persoas como Manuel Alonso. Eu, sinceramente, son amante da música tradicional, porque recordo sempre, pois, dese carón que estaba Manuel Alonso, Xocas e todos os que pasaron por aquí, facéndonos querer a música, mimar a música, pero es que aparte tocar pois o instrumento, neste caso o tamboril, que tocaba tan ben, e que, como se decía no vídeo, que quería compaxinar precisamente con a gaita para que non deslucise ninguna, así que fose todo pois de acorde, non? E por iso seguimos con este concurso de cuarteto e non de solistas, senón para que haxa esa combinación. Claro que sabemos que hai grandes tamborileiros, grandes tambores, grandes gaiteiros, non? Pero, sinceramente, o conxunto en sí, pois eu creo que é o que fai rica a nosa música. E Olimpia, claro que sí, que de Manuel Alonso sí que nos acordamos, pero ela xa me decía, non te acordas da Orotava? Claro, es que vincúlase este concurso con a Orotava, porque temos ese irmamento, non, con os nosos irmáns da Orotava en Canarias, que fan o Corpus, pero que tamén teñen unha gran tradición, que é facer a Noite de Magos e a súa romaría, onde os grupos e a tradición pois fan gala todos esa semana, e nós dende aquí, pois con este concurso tamén queremos seguir facendo gala
da nosa tradición e da música. E Manuel Alonso, claro que, ademais de amigo, coñecido, simpático, non te aburrías con él, se disfrutaba, e por iso eu creo que nunca faltaba tampouco as viaxes da Orotava, ou seja, que Olimpia e Ruth, a neta, quero que guardedes non un momento triste, sino un momento alegre, porque onde estaba él era alegría, ilusión, baile, e xa se miraba neste vídeo. Pero así tamén era fora, ibas a Orotava con él e disfrutabas, estabas aquí e disfrutabas, aínda que os anos vayan pasando, non? Está aquí o meu pai, que ten moitísima vida tamén, que estivo con él disfrutando. Espero que o ano que ven, pois que este auditorio estea cheo, continuemos con este concurso, facendo gala do noso, creéndose, sentíndonos orgulloso da nosa tradición. Dende o Concello que falábamos e o que decía Juan Carlos, non? Durante a comida, pois para involucrar aos máis novos temos que facer algún cambio, nós estamos pois dispostos, a vosa disposición, a que nos asesoredes para saber como podemos seguir enriquecendo e que os máis novos vexan a nosa tradición, a gaita, o tambor, o tamboril, pois instrumentos propios tamén desta século XXI, non? Que eu creo que se pode seguir facendo música e o miramos aquí esta tarde no auditorio. Polo demais, moitísimas gracias a todos vos que se achegachedes aquí ao auditorio Reveriano Soutullo, tamén un grande músico do noso Concello, o gran compositor, e moitísimas gracias ao xurado. Moitísimas gracias. E moitísimas gracias aos 7 grupos cuartetos participantes que, dende logo, é un orgullo telos aquí presentes. Olimpia e Ruth, pois unha aperta fortísima e de verdad que para nós é un orgullo. A mí, polo menos, involucroume e inculcoume a amor á música galega e aos instrumentos musicais nosos. Moitísimas gracias e enhorabuá. Voy a pedir un pasiño para adiante, por favor. E agora, con toda esta xente que está vencellada e vinculada á nosa música tradicional galega, o último aplauso cariñoso de todo corazón vai para Manolo. Un forte aplauso. Olimpia, Ruth, cando queirades, podedes baixar. Alcaldesa, por favor, si me siga acompañando, porque imos facer a entrega de premios. Grazas, Olimpia. Grazas, Ruth. E grazas a Sara, que non tiñamos o nombre da súa neta. Grazas. Un aplauso. E así, con esta emoción, é momento de facer entrega. Primeiro, dos detalles, os membros do xurado, que foron os encargados da deliberación, e para eles tamén vai haber un cariñoso recordo por este día. Juan Carlos e Nava farán esa entrega a José Manuel Gil, por favor, primeiro, en subir, en pasar. Un aplauso. Gracias. Antonio Gutiérrez. Xose, quédate, por favor. Tamén Andrés Vilán. A Edelmiro Fernández, que antes de cambiamos o apelido. Disculpas. E tamén a Brais Monxardín. E nos poñemos un poquinho para diante, por favor, para facer esa foto familiar. Agora sí, cos membros do xurado, co Concelleiro de Cultura e coa nosa alcaldesa, un aplauso para eles. Acta
do xurado da 56 edición do concurso de gaitas do País de Ponteareas. No Auditorio Municipal Reveriano Soutullo, sendo as 18:35 do 21 de setembro do 2024, o xurado do 54 concurso de gaitas do País de Ponteareas, presidido polo primer teniente de alcaldesa e concelleiro de Cultura, Juan Carlos González Carrera, con voz e voto en caso de empate, como secretaria María Belén Giraldez Ojea, con voz e sen voto, e como vogais José Manuel Gil Rodríguez, Antonio Gutiérrez Pereira, Brais Monsardín López, Edelmiro Fernández Parada e Andrés Vilán Lorenzo. Unha vez escoitadas as dúas interpretacións, tal e como establecen nas bases reguladoras do concurso a cargo dos grupos inscritos na presente edición e que actuarán na orde establecida no sorteo que tivo lugar ante o secretario do Concello no día de onte, o 20 de setembro. O grupo Os Almácigos, o grupo Airiños de Autoestrada, o grupo Lume de Cana, grupo Redemuiños, grupo Froallo, grupo Algarabía e de sétimo o grupo Amalloas. E chegan todos eles as seguintes conclusións por unanimidade. Primeiro, declarar gañador o cuarto premio, premiado coa cantidade de 700 euros para o grupo Amalloas. Aí está ese detalle, esa cantidad de 700 euros, o grupo Amalloas, cuartos clasificados. Declarar gañador do terceiro premio, premiado coa cantidade de 1000 euros para o grupo Lume de Cana. Aí están eses saúdos para o terceiro premio Lume de Cana, terceiros clasificados, 1000 euros de premio. Terceiro punto, declarar gañador do segundo premio coa cantidade de 1.500 euros e ademais un tamboril de Sanín percusión tradicional doado por Artesanía de Galicia para o grupo Algarabía. Segundos clasificados Algarabía, 1.500 euros de premio e un tamboril de Sanín percusión tradicional doado por Artesanía de Galicia. Aplausos para Algarabía. Imos a un momento cumio, declarar gañador do primeiro premio nesta 56 edición do concurso de gaitas de Ponteareas, premiado coa cantidade de 2.000 euros, a máis dunha gaita doada por Artesanía de Galicia, por Obradoiro Gil. Primeiro premio, primeiro clasificado, gañador desta edición, o grupo Redemuiños. Redemuiños, que son os gañadores desta 56 edición do concurso
serán ademais os encargados de rematar, porque escoitaremos novamente neste escenario do Auditorio Reveriano Soutullo. Por favor, achegámonos un poquinho adiante. Primeiro facemos a entrega deste premio. Un aplauso para eles. Alcaldesa, por favor, Juan Carlos, facemos esa foto cos gañadores desta edición. Ese aplauso forte. Podedes baixar, Juan Carlos e alcaldesa, moitísimas gracias. E agora sí, só me queda dicirles que agardámonos na vindeira edición en setembro do ano 2025, no que esperamos voltar a participar con moitos músicos e músicas de diferentes xeracións. Quedan vostedes cos gañadores desta edición, co grupo Redemuiños, os membros do xurado tamén para vostedes. Un placer. E para todos, moitísimas gracias. Boa tarde, Redemuiños!